vamos a ser os seus presentadores do tempo. Dende o IES Urbano Lugris de Malpica, para este fin de semana. Deixamos xa atrás as frontes fortes da semana pasada e para os vindeiros días presenciaos con nubes e claros nas próximas datas. Tal e como vedes no vídeo que vos gravamos hoxe desde o patio, Haberá precipitacións todos os días, así que non esquezan os paraguas na casa. en canto ás temperaturas, serán normais para este período con mínimas que se manterán sen cambios e máximas que ascenderán lixeramente cara ao domingo e con comezo da próxima semana. Haberá vento forte do sur do xoves pola tarde o xoves pola noite, e o forte do nordeste do sábado pola tarde o sábado pola noite. O estado do mar para estes días será de forte marusía e con mar de fondo en ascenso. Como sempre, os datos foron obtidos da nosa estación meteorolóxica, de Meteo Galiza e de AEMET. Abríguense ben o fin de semana e poñen o chubasqueiro. Collen o paraugas e aproveiten para pasear e disfrutar dos nosos claros do día. Despedímonos, Isaac Piña Gómez E Iván Vidal Carril.